Hola a todos e benvidos ao meu monólogo. Grazas. Despois da miña anterior actuación, que foi maravillosa, magnífica, espectacular, pois decidí cambiálo, porque me saliu non vou mentir, vale. Pois decidí cambiálo a unha cousa a que os meus compañeros encantan, que é o Sálvame. Vale. E ti pensas, que é o Sálvame? Pois o Sálvame podes pensar que é un programa nos que os presentadores falan sobre os dramas da televisión. Non cansa, non me cansa, non é así, non pensedes eso. Mal, non. Aí ben, este programa é un sitio onde van xente malsada, que lles pasa por chorar, rir e berrar. Maravilloso, espectacular. Sueño. Vale. E o mellor, máis ou menos, deste programa pode ser que ten 40.000 edicións, que é Sálvame rábano, Sálvame pepino, Sálvame tomate, escoitín, que van a facer outra edición que se chama Sálvame leituga. Éramos poucos e pero igual. É no mesmo, da igual. E a presentadora ou persoa ou personaxe ou alienígena, como queras chamala, que está neste programa e debería ser a presidenta deste país, que é Belén Esteban. É o meu ídolo. E que ti pensas? España. Belén Esteban. Ti pensas en España e xa pensas en Belén Esteban. Encaixa todo, perfecto. Vale. E o mellor, máis ou menos, de Belén Esteban pode que sea que ten frases graciosísimas, que é Págame! Ou para a miña filla mato, mato! Ou non para! Vale. E tamén, outra cosa que ten Belén Esteban, que, mira, se ti buscas, facelo, se ti buscas en Google Belén Esteban chorando, daslle a imaxes, te das para baixo, segues. Esa muller se detouse en ese programa. E non entendo, esa muller está triste, intenta chorar e non cae nada. É un deserto por dentro, é increíble, eu non entendo. Bueno, e tamén que ten Belén Esteban, que ten moitísimos memes, como E pois aquí remata o meu monólogo. Espero que vos gustara e hasta pronto.